Moi bons días a todos, grazas pola súa atención. Acabamos de finalizar a reunión semanal do Consello da Xunta de Galicia e comparezo para darlle conta dos principais asuntos. Podíamos destacar en primeiro lugar outra nova autorización para seguir adquirindo material sanitario. En segundo lugar, a licitación de un gran hospital, o Gran Montecelo, na cidade de Pontevedra, cuestión que levábamos traballando nos últimos meses e que por fin temos culminada para poder aprobar o gasto e poder aprobar inmediatamente a licitación de un novo hospital na comunidade autónoma. En terceiro lugar, tamén a decisión de repartir 2.200.000 mascarillas de xeito gratuito para a poboación galega con menos recursos. E en cuarto lugar tamén dimos conta no Consello, en función dos distintos estudos que temos xa a disposición, do traballo para ir alumbrando unha proposta de desescalada, é dicir, unha proposta progresiva, gradual e flexible para ir hacia unha nova normalidade. Neste sentido, xa lles avanzo que imos a propoñerlle o Goberno Central na próxima reunión que temos prevista o próximo domingo como Conferencia de Presidentes unha serie de cuestións que entendemos que teñen seguridade sanitaria e necesidade social e económica para ser autorizadas. Así, na nosa opinión, sería lóxico empezar xa a autorizar a saída como mínimo de unha hora para facer exercicio físico, o aire libre, sempre de forma individual e para aquelas prácticas deportivas onde non haxa contacto. En segundo lugar, que se poidan retomar as obras de rehabilitación nos edificios. É unánime no sector da construcción esta proposta. En terceiro lugar, que se permita a venda de produtos agrícolas nos mercados ao aire libre. Tamén levamos pedindo isto de forma continuada e esperemos obter o visto prace do Goberno. E tamén reabrir os diferentes talleres de reparación de vehículos, tamén de concesionarios para venta de vehículos, así como que se estude a apertura de comercios, sempre, por suposto, garantindo a seguridade e establecendo condicións de limitación de aforo ou incluso mediante cita previa. Estas cuestións, creo, son razonables, teñen respaldo clínico e entendemos que deben de formar unha proposta da comunidade autónoma para ser debatida na Conferencia de Presidentes o próximo domingo. Como ven sendo habitual, antes de empezar a desenvolver estos asuntos, quixera trasladarlles a situación da pandemia en Galicia. 87 pacientes están neste momento nas unidades de cuidados intensivos, o que supón unha disminución do 5,4% en relación coas últimas 24 horas e unha disminución do 51% de ocupación de UCI dende o pico da pandemia. No que se refire a pacientes hospitalizados, chegan a 531 pacientes, o que supón unha disminución con respecto ao día anterior do 6,7% e unha disminución con respecto ao pico da pandemia do 43,87%. En cuanto a persoas que están en domicilio facendo o seguimento correspondente a través da cuarentena, ascende a 6.202 pacientes. Número de personas que faleceron en Galicia ata fai unhas horas. O número total ascende a 503. 503 personas perderon a vida, 382 personas, máis 5 nas últimas horas en hospitais, máis 116 que morreron en residencia. Son 503 os nosos cidadáns que perderon a vida durante esta pandemia. A data de agora son 503 familias que perderon os seus seres queridos para sempre. Vaya para eles o noso pésame e o noso recoñecemento. E para as familias o noso solidaridade e, por suposto, o noso compromiso. En relación con outros datos asistenciais, decirlles que, como ven sendo habitual, Galicia está pois facendo máis test diagnósticos. Levamos feito un conxunto de test diagnósticos moi potente, máis de 86.000. 86.000. Personas e deron positivas o 10,37%. Facemos test de acordo coa sintomatoloxía do paciente, facemos test, por suposto, en todos os servicios de urxencia, nos hospitais, facemos test aos profesionais da sanidade, estamos testando todas as residencias, en algún área sanitaria xa finalizamos o test a todos os usuarios e traballadores de residencias. En definitiva, seguimos facendo o test para diagnosticar e para protexer tanto os contaxiados como os seus contactos. No que se refire á porcentaxe e a comparación que temos que facer co resto de España, Galicia está dentro, unha semana máis ou un día máis, dos territorios con menor falecemento por contagio. En Galicia estamos no 4,20%, xunto con Melilla e Ceuta, como os territorios con menores falecementos por contagio, e en España está máis do doble. Galicia 4,28, España máis do 11%. E o que se refire ao número de falecidos por o número de ingresados, en Galicia estamos tamén dentro dos tres territorios con menores falecidos por número de ingresados, estamos no 14% de media, 14,1, xunto con Melilla e Asturias, e España está no 28,68%. Por lo tanto, a metade de falecidos en porcentaxe de ingresados que no resto de España. Quixera, polo tanto, se lles parece, empezar xa cos asuntos do Consello. Son 10 temas, todos eles que teñen unha relación directa coa pandemia do COVID-19. Como fixemos en abril, o próximo mes de maio, a Xunta de Galicia vai a condonar a 700 familias que teñen bono social de aluguer, bono de aluguer social, tanto as familias máis desfavorecidas, as familias que tuveron desahucios nos últimos meses, familias con colectivos con dificultades económicas e tamén aquelas mulleres víctimas de violencia de xénero. Por lo tanto, durante o mes de maio, igual que no mes de abril, non pagarán un euro polo seu aluguer. A Xunta de Galicia se fai cargo non só do importe do bono, que ascende entre 175 e 225 euros ao mes, en función do prezo do aluguer onde se ubique o inmoble, senón tamén a porcentaxe que lle corresponde a estas familias será financiada íntegramente un mes máis pola Xunta de Galicia. Outro dos acordos é seguir reactivando a administración pública. Reactivar a administración pública é reactivar a economía. Reactivar a economía é evitar os problemas sociais de esta crise económica como consecuencia da profunda crise sanitaria que padecimos e que aínda temos secuelas graves. Hai 2 semanas reactivamos 508 obras públicas por un importe de 300 millóns de euros. Hai unha semana reactivamos tamén todos os contratos de servizos da Xunta de Galicia por un importe de 413 millóns de euros e hoxe adoptamos decisións neste senso. Como vostedes saben, o decreto de alarma dictado polo Goberno Central conlevou a obrigatoriedade de suspender os procedementos administrativos, xa fosen de contratación ou procedementos de outra índole. Temos que motivar por que en cada comunidade autónoma ou en cada concello se considera que se debe de deixar sin efecto esta suspensión por entender que afecta a servicios esenciais. Pois neste contexto, hoxe a Xunta de Galicia adopta dúas decisións. En primeiro lugar, declarar como esenciais varios procedementos urbanísticos para continuar coa súa situación. Estamos falando de que continuaremos con 297 trámites urbanísticos que afectan a 40 concellos en Galicia que teñen en marcha os seus plans xerais ou os seus plans básicos ou as súas modificacións parciais do propio planeamento. Por lo tanto, activamos toda a tramitación de expedientes administrativos, a emisión de informes, a concesión de permisos e de licenzas, tanto a tramitación de instrumentos de planeamento urbanístico como de ordenación do territorio e, en definitiva, activamos todo o que a Xunta se refire de todos os concellos que están neste momento con planeamentos en tramitación. Refírome a Vigo, a Cospeito, a Portas, a Baños de Molgas, ou a ben a planes básicos municipais, San Xoán de Río, Trabada, Triacastela, Páramo, Porqueira, Río Torto, Padrenda, Cartelle e Ribeira de Pequín, así como instrumentos de ordenación do territorio que tamén quedan activados, plans sectoriais de TEA de Vigo, plan de ordenación do medio físico de San Fiz, de Asma en Chantada, etc. etc. En definitiva, temos que seguir traballando para propoñer e proporcionar a xente que durante este tempo non pudo traballar, polo menos, que non este prexudicada tamén pola parálise de todos os procedementos administrativos, en este caso urbanísticos, que supón, e animo os concellos a tamén desactivar calquer tipo de colapso en materia de licencias ou permisos para que, en tanto podamos empezar a traballar, teñamos as licencias e os permisos actualizados e que este traballo non teña que esperar posteriormente por trámites administrativos que quedaron paralizados como consecuencia do estado de alarma. Seguindo con este criterio e con esta filosofía, acordamos dar continuidade tamén ao 100% dos convenios e das convocatorias de subvencións que estaban en execución no momento do estado de alarma. Estamos falando de 340 e pico procedementos e 332 millóns de euros. Adicionalmente, tamén tomamos a decisión de proseguir coa tramitación, aínda que non estuveran licitados, dos convenios e das subvencións por un importe de 388 millóns de euros. É dicir, hoxe desbloqueamos 808 procedementos por un importe de 721 millóns de euros. Dito de outra forma, no ámbito dos convenios e das subvencións da Xunta de Galicia, deixamos sin efecto a paralización e, en consecuencia, activamos o 82% de todas as actuacións, o que supón o 92% de todo o orzamento previsto nos capítulos 4 e 7 da Xunta de Galicia. Por tanto, nas últimas semanas, unha vez que a pandemia foi remitindo, aínda temos, sin dúbida, riscos, pero unha vez que vemos que isto empeza a disminuir, activamos 1.500 millóns de euros. A pesar de que o estado de alarma nos permitía manter paralizados as obras, os procedementos administrativos, os procedementos urbanísticos, os convenios e as subvencións, deixamos desde fai semanas e agora tamén convenios e subvencións liberados exactamente 1.431 millón de euros para reactivar a economía galega. Outros asuntos que tamén ten que ver coa economía das familias, coa economía dos traballadores. Poñemos en marcha, como foi anunciado, unha nova línea de apoio da Xunta de Galicia a todos aqueles traballadores que aínda non cobraron o expediente de regulación temporal de emprego, os ERTES, e que están pendientes do abono da nómina por parte do Goberno Central. Estamos falando de 225.000 traballadores que están sometidos a ERTE. A maioría deles non cobraron aínda a nómina ou as nóminas que lle corresponden e o que autorizamos é de unha forma inmediata que podan a partir do luns solicitar un anticipo de 750 euros ao mes. No caso de que leven 2 meses sin cobrar, o seguinte mes poderían volver a solicitar outro anticipo de 750 por un importe total de 1.500 euros. O convenio acordado coas entidades financeiras nos vai a permitir, como digo, a partir desta próxima semana, que calquera persona que ten domiciliada a súa nómina nesa entidade financeira poda pedir un anticipo a Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia validará na entidade financeira ese anticipo de nómina por un importe de 750 euros ao mes durante 2 meses, total 1.500 euros. Os beneficiarios, pois, serán todos aqueles traballadores que presten os seus servicios laborais en Galicia, que estén incluídos nos ERTES, e que este ERTE estea aprobado, prácticamente máis do 90% dos ERTE xa está aprobado neste momento, e que aínda non percibiron as prestacións que lle corresponden de acordo cos compromisos de abono de nómina do Goberno Central. Máis asuntos tamén en relación cos traballadores, en este caso coas persoas de rentas máis baixas, as persoas beneficiarias da Renta de Integración Social de Galicia. Hoxe pagamos a Renta de Integración Social de Galicia 24 de abril e non esperamos a finalización do mes. Anticipamos, pois, 4 ou 5 días esta nómina, estamos falando de 10.000 personas que perciben de media 550 euros ao mes. Son as persoas máis golpeadas non pola crise do COVID, senón por as situacións previa á crise do COVID e que agora lóxicamente podan ter máis impacto na súa escasa economía e nas súas escasas rendas. E por eso anticipamos a nómina casi unha semana, 4 ou 5 días. Entendo que a partir de hoxe isto se está facendo. líquido nos distintas contas bancarias destas 10.005 persoas. Como saben, a renda de inclusión social de Galicia ascende en términos cuantitativos a 64 millóns, 64,4 millóns de euros, e o que facemos é anticipala estos días que acabo de referir. Máis asuntos tamén en relación con personas afectadas polo COVID. Está claro os maiores, os nosos maiores, que están en residencias sin poder recibir visitas e, por suposto, sin poder sair desas residencias. Necesitan comunicarse coas súas familias e as familias necesitan comunicarse con eles. É certo que durante estas últimas semanas estuvemos reforzando as chamadas telefónicas e tamén as posibilidades de interactuar a través do teléfono coas súas familias e hoxe o que vamos é a partir dos próximos días a distribuir 400 dispositivos móviles a residencias de maiores, a residencias de personas con discapacidade e a centro de menores. E estos 400 dispositivos móviles nos vai a permitir pois facer chamadas, mandar tamén mensaxes, facer FaceTime, en definitiva poder vernos a través dos dispositivos móviles. Serían 110 donados pola Fundación Orange, que están destinadas a 22 residencias de maiores, 135 doados polo grupo Cenor Electrodomésticos, que se están a destinar a residencias de maiores que contan con wifi e tamén os centros de menores, e outros 150 dispositivos que son tabletas doadas pola Fundación Pro Futuro, que se empregarán en proporcionar o mesmo servicio nos centros da Consello de Política Social que tamén contan con rede wifi. E tamén se dotou de rede wifi os centros de menores para que isto poda ter un itinerario completo. E a estos centros de menores se distribuíron 30 equipos ultraportátiles, ordenadores personais, do mesmo xeito que teñen os máis de 30.000 alumnos que no ensino público están estudiando a través de ordenadores proporcionados pola Xunta de Galicia. Asuntos sanitarios. Autorizamos a contratación das obras do Gran Montecelo por un importe de 115 millóns de euros. Levábamos traballando desde fai meses nesta contratación. Primeiro, tivemos que poñernos de acordo cos profesionais para diseñar o novo hospital. Segundo, intentamos e consensuamos co Concello de Montecelo as obrigas de cada unha das administracións públicas. Terceiro, propuxemos, contratamos e executamos o proxecto de obra, proxecto constructivo dos arquitectos e agora xa con todo listo, declaramos este expediente como un expediente esencial a pesar do estado de alarma, desbloqueamos este expediente e aprobamos no Consello da Xunta o seu gasto. Esta construcción do Gran Montecelo consiste en ampliación do hospital cara ao sur, aumentará o 50% a súa superficie, pasando de 79.000 metros actuais a 118.000 metros cuadrados futuros. Esta obra, no seu conxunto, supón un investimento de 140 millóns de euros. 115, que é o novo edificio, o que acabo de facer referencia, máis 25 que é a remodelación do actual edificio de Montecelo. Hoxe, pois, damos o paso final ata a adxudicación para a construción dun edificio de 75.000 metros cuadrados en 10 andares e a Xunta licitará nos próximos días para que poda adxudicarse esta obra no ano 20. Evidente que todo o estado de alarma propuxo unha serie de inconvenientes, temos autorización a pesares do estado de alarma para considerar unha obra esencial e por eso a licitamos. O novo inmoble estará unido ás actuales instalacións de Montecelo. En el, neste novo inmoble, se centralizará a área de urxencias, a hospitalización con ingreso, especialidades de maior complexidade e as unidades de críticos se incrementan un 36%. Foi clave ter unhas unidades de cuidados intensivos axeitadas neste pandemia e por eso, cara ao futuro, pois vamos a seguir ampliando as unidades de críticos. En este proxecto se amplían un 36%, pasando de 20 camas a 35 camas. No actual edificio, unha vez remodelado, seguiremos facendo cirurxía maior ambulatoria, cirurxía de curta estancia, hospital de día e diversas consultas. As urxencias se concentrarán todas, única porta de urxencias, no novo edificio do Hospital Gran Montecelo. Este novo hospital disporá de 120 camas, máis que na actualidade. O 60% dos cuartos serán individuais, 60%. Se aumentará un 92% o número de salas e postos de urxencias, se suma un 49% os postos de hospital de día, que pasan de 109 a 162, haberá unha sala de xogos, unha biblioteca, unha escola e un cine na área de pediatría. A carteira de servicios, ademais da nova UCI, se fará tamén unha nova UCI pediátrica e unha nova unidade para parto e recuperación no bloque obstétrico e se ampliará a área de medicina nuclear, así como espazos únicos para endoscopia multidisciplinar e diagnóstico biolóxico. Esta ampliación supón, sin ninguna dúbida, un antes e un despois para a sanidade pública na área de Pontevedra. Estamos traballando ali dando asistencia sanitaria hospitalaria a 300.000 habitantes, 26 concellos que terán un novo hospital para os próximos 50 anos. Do mesmo xeito que está funcionando desde fai anos o Hospital Lucus Augusti en Lugo ou o Hospital Álvaro Cunqueiro en Vigo, queremos que cada unha das cidades galegas e cada unha das áreas galegas teña ou novos hospitais ou hospitais ampliados e reformados. Neste caso, esta obra foi definida por 300 traballadores que foron consultados en 120 reunións e con 2.400 enquisas dentro dos traballadores do Hospital de Montecelo, os que lle agradecemos o seu compromiso durante o diseño do hospital e, igual co resto dos compañeiros de outros hospitais e de atención primaria, a todo o persoal sanitario, sin excepcións, e a todo o personal non sanitario, sin excepcións, que traballa nas áreas de saúde, o noso testemuño unha vez máis. Estamos a piques de finalizar a remodelación integral do Hospital de Burela, estamos en obras no Hospital de Ferrol, temos proxectos constructivos no Hospital de Ourense e no Hospital de Santiago, temos proxectos de ampliación no Hospital de Barbanza e no Hospital de Verín, así como no Hospital de Cee, e esperemos tamén poder non só anunciar o novo hospital público da Coruña, senón poder tamén empezar a licitar o primeiro edificio do Hospital Público da Coruña. Espero, desexo, poder pechar co Concello da Coruña este investimento para probablemente medio século máis importante que se fixo na sanidade pública na cidade herculina. Outros asuntos sanitarios. Seguimos comprando polo trámite de urxencia ou de emerxencia material sanitario. Ahora lle toca a quinta compra de material sanitario, volvemos a comprar 350 máscaras cirúrxicas ou FFP2, 150 unidades de batas protectoras, tamén 2.600.000 pares de luvas, 69 unidades de medio de transporte para virus, 640 garrafas de 5 litros de desinfectante de superficies e 140, perdón, 1400 novas unidades de test de doble banda, que son os que estamos utilizando para diagnóstico xunto coas PCRs no Servicio Galego de Saúde. 14.000 unidades máis, ademais das que xa temos, das que compramos e están a piques de entregarse e de estas que compramos agora. Levamos só en material sanitario de este tenor fungibles entre 23,4 millóns de euros. Pero seguimos comprando tamén máis material e hoxe lle toca o turno a ventiladores, equipos de ventilación non invasiva, a ecógrafos, 545 mesas de noite con atril, 69 somieres articulados eléctricos, 69 colchós hospitalarios e 69 almofadas, tamén para completar as 69 camas completas que neste caso seguimos comprando, ademais das camas cedidas, donadas por Inditex e Estrella de Galicia, así como outros moitos donantes que doaron e siguen doando durante esta pandemia, os que nunca lle agradeceremos o suficiente, non só pola dedicación, pola determinación, non só polo seu diñeiro, senón pola rapidez en que conseguiron o material e pola rapidez en que o puxeron a disposición do Servicio Galego de Saúde. Seguimos no ámbito da sanidade. Este é o terceiro acordo da sanidade e o noveno acordo do Consello da Xunta. Seguimos traballando non só para dotar de protección, de material protector, os profesionais dos servicios sociais e dos servicios sanitarios, tamén, por suposto, os residentes nos servicios sociais e os pacientes nos servicios sanitarios, senón tamén para dotar na medidas posibilidades de protección a población en xeral. É certo que levamos pedindo desde fai tempo un criterio único asistencial no uso de mascarillas para que en España teñamos ese criterio único asistencial. O Comité Clínico da Xunta de Galicia, que está formado por profesionais sanitarios, nos levou xa desde fai unhos días a recomendación de para determinados colectivos e tamén en determinados contextos e en determinados lugares a utilización de mascarillas para a poboación en xeral. Estamos definindo o proceso de desescalada, o Goberno Central ten a última palabra, e o certo, verdad, é que temos que prepararnos para esa última desescalada. E temos decidido poñer de xeito gratuito a disposición de aqueles galegos, de aquelas galegas con rentas máis limitadas, pois a gratuidade na primeira entrega das mascarillas para a primeira semana dende a desescalada xeral. Se entregará pois un pack de tres mascarillas sin custe e serán totalmente gratuitas para aqueles perceptores de rendas mínimas de inserción ou parados sen prestacións por desemprego. Neste momento en Galicia hai algo máis de 100.000, así como para pensionistas que teñan unha renda anual por debaixo de 18.000 euros, nestos momentos hai aproximadamente 607.000, o cual significa que para algo máis de 700.000 persoas o primeiro pack de entrega de mascarillas para a primeira semana será gratuito por parte do Servicio Galego de Saúde. Por tanto, vamos a distribuir estos 2,2 millóns de mascarillas de forma gratuita en beneficio de máis de 700.000 galegos a través das oficinas de farmacia mediante a tarxeta sanitaria. Agradecemos ás oficinas de farmacia, os colexios de farmacéuticos, a súa laboura, van a participar sin ningún tipo de coste nin para o Servicio Galego de Saúde, nin para o usuario. Os packs serán distribuídos nas farmacias. Para retiralo será necesario presentar a tarxeta sanitaria e para estos 700.000 galegos simplemente coa presentación da tarxeta poderán levarse un pack cun pequena orientación para a instrucción de utilización correcta da mascarilla, así como as primeiras tres mascarillas cirúrxicas que entendemos serán moi útiles dado o nivel de escaseza e dado o nivel de prezo que todavía temos que sufragar nas farmacias ou noutros lugares en España. Volvemos, pois, a intentar anticiparnos, vamos a intentar coñecer cal vai a ser o IVE das mascarillas, eso é clave. Non podemos entender, nin podemos comprender, nin por suposto non podemos aceptar que o prezo da mascarilla teña un IVE, un imposto de valor engadido do 21%. Isto nos parece inapropiado, nos parece injusto e pedimos que se volva outra vez a repensar e que se deixe sin efecto este IVE para os cidadáns. Non ten ningún sentido que os cidadáns, ante a necesidade de ir cunha máscara pola calle, teñan que pagar o 21% do IVE de este material sanitario. Por lo tanto, mentras non desapareza a pandemia, entendemos como mínimo que este material sanitario debe ter o IVE reducido, que é do 4%. E óptimo sería ter o IVE cero. E pensamos, e así o volvemos a plantexar o Goberno Central que adopte esta decisión, porque non é xusto en ningún caso que un cidadán o que lle propoñemos que compre unha mascarilla teña o mismo IVE que tiña nun momento de normalidade sanitaria. Nun momento de normalidade sanitaria un IVA do 21% non pode ser o mesmo IVE que nun momento excepcional, en un momento de pandemia como a que estamos a sufrir neste momento. Por último, estou convencido que o futuro nas mascarillas pasa polas mascarillas lavables reutilizables e por eso é moi necesario concretar o contido e alcance de todas as normas para poder fabricalas de forma intensa e invitamos a empresas galegas a que se aprovisionen a través das liñas de subvención da Consellería de Economía, Industria e Emprego a que aposten por este produto que estou convencido terá moita demanda nos próximos meses e probablemente durante varios trimestres. E por último, precisamente as mascarillas. Pois seguro que teñen un importante papel nesta nova fase que xa é inminente e quero insistir que a desescalada só se pode facer se hai seguridade sanitaria. Todas as decisións de ir abrindo distintos sectores económicos teñen que ter un respaldo sanitario. E a relaxación social impide un desescalamento rápido. Pola contra, si non hai relaxación social e todos seguimos co mesmo responsabilidade, coa mesma proporcionalidade e co mesmo respeto pola pandemia, entón poderemos desescalar, é dicir, volver á nova normalidade con maior celeridade. Reitero, pois, manter a distancia social de 2 metros, proceder ao lavado de mans de forma continuada e constante, extremar as precaucións, o uso de máscaras en determinados lugares, en determinados contextos, e para determinadas personas é o que nos vai a permitir conter a pandemia e o que nos vai a permitir volver á nova normalidade, é dicir, aquelas actividades que estamos deseando que se podan producir en Galicia e en España e no resto do mundo. Por conseguinte, antes de falar de desescalada, volvo a reiterarlles, non podemos baixar a garda. A pandemia non está resolta. A pandemia está resolta só na fase aguda, pero ninguén pode asegurar que en outono ou noutros momentos do ano poda haber un rebrote xeneralizado desa pandemia. Dependerá de nós, pois, que a desescalada se poda facer co maior éxito posible. O vindeiro domingo vamos a ter, creo que é a sétima conferencia de presidentes. Eu quixera trasladarlle a todos vostedes o que lle vou a trasladar o presidente do goberno. En primeiro lugar, nós seguimos pensando que é imprescindible xa a estas alturas, vendo o que está facendo Francia, Alemania, Portugal, Dinamarca, por suposto países asiáticos, países do norte de Europa, necesitamos un horizonte previsible de volta á nova normalidade en todos os sectores económicos. Non digo que a nova normalidade se poda producir en todos os sectores económicos á vez. O que digo é que necesitamos un horizonte que será gradual, que será dinámico e que será reversible nos sectores económicos para tomar decisións personais, laborais e empresariais. A necesidade de aclarar as condicións de volta ao traballo, previsible no ámbito social, centros de día que pecharon, no ámbito educativo, que si prevemos ou non volver ás aulas antes de que remate o curso en xuño, así como un sistema de apertura e peche flexible de determinados establecementos. E o Consello de hoxe o que foi é analizar as primeiras bases de desescalada que na nosa opinión é razonable plantexar xa na Comunidade Autónoma de Galicia no ámbito da situación da pandemia e no ámbito da situación epidemiolóxica que temos na Comunidade Autónoma, de acordo co Comité Clínico e de acordo con os estudios epidemiolóxicos dos que dispoñemos. Algunhas cuestións que tenemos en conta nese traballo de desescalada que o Goberno da Xunta de Galicia está facendo para propoñer ao Goberno Central, a quen lle corresponde, na mentras non teñamos autorización expresa, facer a desescalada global, serían: entendemos que a desescalada se pode establecer por zonas e subzonas. E en función da situación da pandemia, da situación epidemiolóxica, pode ter distintas intensidades en zonas e subzonas do territorio de Galicia. Pensamos, como segundo criterio, que se pode facer unha peza separada do rural. Galicia é rural. 34.000 núcleos de población é o 50% total de núcleos de población de España. 34.000 núcleos de población galega. E os núcleos de población son distintos. E, polo tanto, a mesma metodoloxía para os centros das cidades máis importantes como Vigo, Coruña, Ourense, Santiago, Pontevedra, Ferrol, Lugo, e o rural non ten, na nosa opinión, un criterio técnico nin científico que o obrigue. En tercer lugar, hai que ter en conta a idade dos cidadáns. Non é o mesmo os menores de 19 anos, os menores de 65 anos, que os maiores de 65 e 70 anos. As características demográficas da zona ou subzona deben de terse en conta. Tamén a mobilidade, como se pode desescalar, pero disminuindo a mobilidade entre zonas con situacións epidemiolóxicas distintas. E, por suposto, o estudio epidemiolóxico que xa temos en marcha dende o día de onte e que agradezo a todo o personal de atención primaria a súa disposición para montar este estudio epidemiolóxico de forma inmediata, sendo, polo que sabemos, a primeira comunidade autónoma que foi capaz de montar un estudio epidemiolóxico de estas características. 50.000 ciudadanos os que vamos a testar para ver si circula o virus e como circula e en que proporción circula e que por que lugares circula, máis outra oleada de outros 50.000 finalizada a primeira oleada. Pois ben, neste contexto, o que vamos a propoñerlle ao Goberno Central este domingo será que debemos ou que creemos que en Galicia se pode empezar a tomar as seguintes decisións. Primeiro, apertura de actividades nos talleres mecánicos e nos concesionarios de automóvil. Estamos a falar de un sector clave, máis de 25.000 familias traballan neste sector. É moi difícil fabricar coches se non se poden vender. É moi complexo que as factorías de construcción de automóviles lle pidamos que empecen a dar emprego ás súas plantillas si esos coches, esos automóviles non se poden vender por estar pechadas os concesionarios ou por estar pechados os talleres mecánicos. Evidentemente, isto hai que facelo con toda a seguridade, pero é perfectamente posible abrir un concesionario con cita previa ou abrir un taller con cita previa. En segundo lugar, pensamos a posibilidade de contemplar a apertura de outros comercios, como fixeron noutros países, coas limitacións que sexan precisas, empezando por comercios de pequenas superficies, limitando aforos ou, se é necesario, tamén con cita previa. Pero entendemos que debemos de dar unha resposta a este tipo de establecementos. En tercer lugar, entendemos que se pode permitir a práctica de deportes individuais. Práctica de deportes individuais durante un horario, unha hora ao día, se poda correr, se poda camiñar, en definitiva, practicar todos os deportes individuais, desde a bicicleta ata correr, distintas fórmulas de atletismo, surf. En definitiva, entendemos que esos deportes individuais durante un tramo horario se poden empezar a practicar na comunidade autónoma. En cuarto lugar, plantexamos tamén abrir a rehabilitación de edificios. O sector da construcción unánimemente está solicitando que podan empezar as obras de rehabilitación nos edificios de Galicia. Mentras que as obras en edificios singulares, en edificios aillados, se pode facer, entendemos que mantendo todas as normas de seguridade e de higiene, debemos de empezar a deixar a facer tamén obras de rehabilitación nos edificios. E en quinto lugar, e o vimos solicitando desde fai semanas, creemos que se pode volver a mercar nos mercados municipais ao aire libre. Entendemos que se pode facer, xa o solicitamos formalmente ao Ministerio correspondente e, en consecuencia, estos cinco vectores económicos máis o deporte ao aire libre serán as propostas que levemos á conferencia de presidentes. Insisto, apertura de talleres e de concesionarios de automóvil, a apertura de determinados establecementos comerciais, limitando aforos, incluso se é necesario, tanto nos concesionarios e talleres como en pequenos establecementos comerciais con cita previa, a práctica de deportes individuais ao aire libre, a rehabilitación na construción de edificios e, por último, mercados municipais ao aire libre para vender produtos autóctonos, produtos da xente que vive no entorno de esos mercados no ámbito rural. En definitiva, empezamos a traballar na desescalada. Reiteramos que a desescalada ou é segura ou non será. A desescalada ten que vir garantida por informes sanitarios que a acrediten e que a avalen, e a desescalada ten que ser progresiva, rigurosa e dinámica. É dicir, se hai un brote nunha fábrica, se hai un brote nun establecemento, Si hai un brote nunha empresa, hai que testar de forma completa esa empresa e apartar os positivos para facilitarlle esa cuarentena e, si é necesario, pois pechar esa empresa polo menos na mentras non finalice esa cuarentena. Pensamos que estamos cada vez máis preparados para actuar de xeito dinámico e de xeito flexible. Somos moi conscientes, insisto, de que non se pode baixar a garda en ningún momento, que o distanciamento social é un requisito para calquer tipo de descalamento económico e que, por suposto, tamén a hixiene de mans e as máscaras son importantes para facilitar este desescalamento. Nos confiamos moito nos galegos porque nos deron moitísimos motivos para confiar, porque durante estas 6 semanas están tendo un comportamento exemplar. E como confiamos neles e sabemos que están sendo rigurosos, pensamos que a volta á nova normalidade non a debemos de pospoñer, salvo que sexa inevitable. E a situación da pandemia en Galicia e a situación epidemiolóxica en Galicia pensamos que nos autoriza para facer esta proposta. Esta proposta que faremos o próximo domingo xunto con outras propostas en outros ámbitos económicos e sociais. Sigan cuidándose, sigamos traballando entre todos con prudencia, sabendo que temos un risco sanitario evidente, pero que ese risco o vamos a minimizar e entre todos nos vamos a cuidar como nos estamos cuidando nas últimas semanas. Mais nada, moitas grazas, quedo a disposición dos medios de comunicación. Boas tardes. ABC quere saber se falou co lendacario Urkullu da celebración de eleccións en xullo e se considera que nese mes é máis seguro chamar ás urnas que en outono. Estamos falando da pandemia, estamos falando da desescalada, estamos falando da seguridade. Eu quixera decir, porque efectivamente ahora isto pode empezar a ter algún recorrido mediático, empezar a decir que nos estamos xestionando esta pandemia. Primeira cuestión importante. Que é certo, somos perfectamente conscientes de que cada día que pasa é un día que agota a legislatura e que esta legislatura está a piques de ser esgotada os 4 anos conforme á regulamentación electoral española e a regulamentación electoral galega. Pero as eleccións en Galicia, volvo a reiterar, non forman parte da axenda do goberno. E as eleccións en Galicia dependerán de dous parámetros fundamentais. Do primeiro parámetro, que é a situación do estado de alarma dictada polo goberno central, e o segundo parámetro, a evolución e a previsión da pandemia. E como estes dous parámetros non dependen directamente do Goberno da Xunta de Galicia, o Goberno da Xunta de Galicia o único que pode facer é ser prudente e non especular sobre cuestións que dependen de dous feitos non menores, un feito sanitario e un feito do Goberno central, que é o estado de alarma. Si me preguntan si falei co lendacario Urkullu, a resposta é que sí, falei co lendacario Urkullu, o fago con certa frecuencia sobre os temas da pandemia, sobre a evolución desta situación, sobre as distintas medidas que está implementando o goberno vasco, que se parecen bastante ou nos parecemos bastante na forma de entender a pandemia, de tratar a pandemia e tamén de tratar a desescalada. Isto é o que podo dicir, me gustaría non insistir neste asunto porque entendo que non ten moito máis recorrido. Hai máis preguntas sobre este asunto. Europa Press. Si se poden concentrar. Sí, vou intentar facer dúas ou tres seguidas. Europa Press dice que lle din as proyeccións epidemiológicas sobre un posible rebrote do COVID en outono e se en función desas proxeccións sería máis razoable xullo ou setembro e si se podría romper a costume de coincidir eleccións vascas e galegas. Vamos a ver, nos quedamos en valorar cos grupos políticos galegos cal é a situación e cal é a súa opinión sobre as eleccións autonómicas. E, por suposto, que cumplirei ese compromiso que pactamos entre os grupos. En segundo lugar, estamos dando información casi diaria da situación da pandemia e da súa evolución. Terceiro lugar, xa nos estamos anticipando neste momento a propoñer desescaladas concretas en sectores económicos concretos. En cuarto lugar, estamos facendo un estudio epidemiolóxico que decidimos xa fa varias semanas e o primeiro estudio epidemiolóxico, polo menos global, que se fai en España. Por conseguinte, estamos nun estado de alarma que lle corresponde ao Goberno Central desactivalo e, en segundo lugar, estamos ante unha evolución da pandemia que nos corresponde a nós facer esa evolución seria e profesional, e é o que estamos facendo. Que poda haber máis posibilidades de rebrote nos meses de outono, de inverno, eso xa o dixen fai semanas. En consecuencia, o que podo decir é o que veño dicindo. Non estou improvisando absolutamente nada. Os datos que din son os que ratifico, pero, volvo a reiterar, neste momento na axenda do Goberno da Xunta de Galicia non están as eleccións. En segundo lugar, estas eleccións que hai que celebrar sí ou sí, dependerán da evolución da pandemia e da situación do estado de alarma que decretou o Goberno Central. En este contexto é cando nos vamos a mover nas próximas semanas ou nos próximos meses. Última sobre esta cuestión: nos diarios si ten previsto convocar unha mesa de partidos políticos para avaliar a situación de emerxencia e analizar a posibilidade de convocar as eleccións. Cos partidos políticos levamos, si non recordo mal, seis comparecencias, unha no Parlamento, na Comisión, na Diputación Permanente, cinco posteriores por videoconferencia. Vou a volver a comparecer no Parlamento de Galicia e, por suposto, antes de adoptar ningunha decisión sobre a convocatoria electoral, volverei a convocar os partidos políticos para falar da necesaria convocatoria electoral aprazada, como se sabe, e que inevitablemente teremos que volver a celebrar en Galicia porque é o que obriga o Estatuto, a Constitución e o final do mandato. Por suposto que citarei a todos os partidos políticos para falar das eleccións galegas cando toque, cando teña algo que decirlles. Informativos Telecinco: ¿está el gobierno gallego trabajando en algún plan para el futuro del sector hostelero y el turismo? La respuesta es que sí, tenemos muchos contactos a través de la Consejería de Cultura y de Turismo con el sector hotelero, con el sector de la restauración. Teníamos el Año Santo Compostelano, el Año Santo Xacobeo, que estaba en su mejor momento y, de hecho, en el año 2019 Galicia fue la comunidad autónoma que más creció en lo que a turismo se refiere, con un incremento del 6%. Por lo tanto, nos ha hecho un daño enorme en nuestras posibilidades económicas. Estamos hablando con ellos, primero haciendo una valoración de la adaptación de los locales que deben de tener prevista y, segundo, junto con el Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud, pues valorando qué quincena o qué mes creemos, de acuerdo con nuestra situación de evolución de la pandemia y del estudio epidemiológico, creemos que sería prudente volver a reactivar paulatinamente, con aforos limitados, el sector de la hostelería y el sector de la restauración y el sector hotelero en Galicia. Todo, lógicamente, en el contexto de coordinación que el Gobierno central se reserva para sí, al menos que se ha reservado para sí hasta el momento. Sí, Radio Televisión de Galicia pregunta se estuda a Xunta algunha data para a volta dos alumnos ás aulas este curso, escalonadamente ou por cursos. Esto dependerá, como digo, do goberno central no momento en que autorice a toda a población volver ás rúas coas limitacións que considero oportuno. Eu xa dixen que me gustaría que os rapaces, as rapazas, os alumnos puderan despedirse, ter un contacto antes das vacaciones de verán cos seus compañeros e cos seus profesores, pero unha cosa é o que desde o punto de vista docente consideramos que pode ser apropiado e outra cosa é se eso se pode casar desde o punto de vista sanitario. Neste momento, insisto, nos gustaría que eso pudera suceder, pero temos incógnitas sin resolver. Sobre a desescalada tamén preguntan si hai algún borrador da Xunta e que especialidades médicas integran o seu comité asesor. Neste momento, creo que xa o dixen fai días, estamos traballando nunha proposta de volta á nova normalidade no ámbito da Comunidade Autónoma Galega. É a nosa responsabilidade, aínda que non sexa a nosa competencia, por lo menos a nosa competencia plena. Lle pedimos ao Goberno Central autonomía dentro do marco xeral para tomar decisións no ámbito da comunidade autónoma e para ter unha autonomía responsable, temos que ter un informe responsable. Ese informe responsable ten que estar validado polos responsables sanitarios. E aí, nesos comités, que hai dous xa, un que está estudiando exclusivamente a desescalada e outro que está estudiando o posible rebrote que podamos ter en outono e en inverno, ou posibles rebrotes concretos que podamos ter nos próximos meses do verán, pois hai dous grupos claramente diferenciados. Está prácticamente, por suposto, na desescalada están moitos profesionais de atención primaria, tanto médicos como enfermería, están profesionais de medicina de urxencias, profesionais de xeriatría para albiscar, reflexionar sobre o tema das residencias, e tamén están outros profesionais como os microbiólogos, que son imprescindibles para o asesoramento nos test diagnósticos, así como especialistas en saúde pública e en epidemioloxía. E no outro comité clínico, pois están as especialidades quirúrxicas, porque temos que ir pouco a pouco avanzando a actividade médica quirúrxica, así como xa os que estaban, medicina interna, infecciosos, saúde, perdón, medicina preventiva e outras especialidades para evaluar o rebrote, así como para evaluar o incremento da actividade que queremos se empece a producir nas próximas semanas, nos próximos meses, tanto nos hospitais como en atención primaria. Faro de Vigo indica que dixo hai uns días que non tería propostas ata rematar o estudio epidemiolóxico propio e pregunta por que agora si ten propostas. As propostas de desescalado completo non as faremos ata que teñamos o estudio epidemiolóxico acabado, como mínimo a primeira onda, os primeiros 50.000. Estas propostas que acabo de referir as podo facer por dous criterios. A primeira, polo número de contaxios por PCR, que está no entorno do 10%, considerando que as PCRs as facemos nos núcleos dos brotes localizados máis agudos, é dicir, nos hospitais, nas residencias da terceira idade, nos profesionais sanitarios e nos profesionais dos servicios sociais. Estamos dentro do núcleo agudo de virus, estamos no entorno do 10%, eso nos dá unha idea e xa anticipo de que o que pensamos é que o virus en Galicia tivo pouca circulación e que a maioría da población galega entendemos que non tivo contacto co virus. Con este contexto de PCR xa executada a máis de 75.000 personas, cos contexto de o desescalamento que, de acordo con este criterio, máis o criterio de pico de UCI, pico de hospitalización e número de altas hospitalarias, entendemos que o acabamos de dicir é absolutamente razonable. Si queremos fabricar coches, temos que darlle a posibilidade de vendelos. Un concesionario é un establecemento con carácter xeral amplo e se pode dar perfectamente unha cita previa para calquera persona que quera mercar un coche. Si queremos reactivar a situación económica, é necesario que a xente que vai ao seu traballo no seu coche, porque favorecemos a utilización individual de coches neste momento da pandemia, que poda ter un taller aberto tamén con cita previa. Por suposto que a práctica do deporte unha hora ao día a persoas que fan deporte con carácter xeral son personas sanas, nos parece que eso se pode facer, e de feito hai países onde nunca se interrumpiu a práctica de deporte, e as outras consideracións ás que me referín, entendemos que se pode practicar tanto o mercado de produtos locais, se está facendo no País Vasco e en Cataluña. Nos preguntamos e pedimos e se nos dixo que non por escrito. Como nos gusta cumprir o Estado de Dereito, pois nos sometimos á consideración do Goberno Central. O que pedimos é que non ten ningún sentido que haxa comunidades autónomas que o están facendo e comunidades nosas rurais non o podamos facer simplemente porque ten dous criterios o Goberno Central. Un criterio en Cataluña e no País Vasco a favor e un criterio en Galicia en contra. Por tanto, todas as cousas que acabamos de referir nos parecen oportunas e nos parecen razonables. E isto, insisto, non é un cambio de criterio, senón simplemente é a evolución da situación epidemiolóxica e da situación diagnóstica á situación social que estamos vivindo semana tras semana. Tamén sobre ese estudio e a súa incidencia na desescalada, Galicia Confidencial apunta a que a Xunta anunciou un e o Goberno Central outro. Pregunta se non é contradictorio que lle pida ao Goberno Central un mapa de desescalada cando acaba de decir que é necesario ter un estudo para tomar as decisións e se non habría que esperar en Galicia e en España ter datos dos estudos para tomar decisións tamén no ámbito electoral. Mire, nós vivimos pedindo un estudio epidemiolóxico non nas últimas semanas, senón dende que empezou a pandemia os 15 días. Si repasamos as roldas de prensa, nós sempre pedimos un estudio epidemiolóxico en cada comunidade autónoma. Tardamos semanas en que se inicie o estudio epidemiolóxico por parte do Goberno Central e de momento aínda non o anunciou. Por tanto, si esperamos o Goberno Central para facer o estudio epidemiolóxico, simplemente o que teñemos que facer é non facer nada. E non creo que a responsabilidade neste momento é non facer nada. Empezamos o estudio epidemiolóxico e eu espero que o Goberno Central, con todas as dificultades que poda ter no seu diseño, pois que o poda empezar, dice que ao longo da próxima semana. Pois sería bo, en todo caso, o número de personas que testa o Goberno Central non vale para tomar decisións, na miña opinión. Testar 4.000, 5.000 personas en Galicia a min non me dá a seguridade plena. Prefiro testar 50.000 na primeira ola e outros 50.000 na segunda. E por eso entendo que os estudios son compatibles e que os estudos pois son necesarios. O que si digo é que como autoridade sanitaria que vamos a seguir sendo unha vez que se levante o estado de alarma, con todas as competencias sanitarias plenas que volveremos a recobrar cando o mando único deixe sin efecto a intervención da sanidade galega, con esa responsabilidade eu iniciei un estudio epidemiolóxico de 50.000 personas na primeira onda e 50.000 na segunda. Cuatro Televisión indica que el sector de la pesca gallego es el que quizá tenga más complicado cumplir el protocolo y pregunta si han pensado algo para que ellos puedan volver al trabajo en condiciones de seguridad. Que yo sepa, la pesca gallega está pudiendo volver al trabajo y está faenando con carácter general. Es verdad que tenemos un problema en los mercados, básicamente en mariscos y moluscos, porque hay menos demanda en el mercado y por eso le planteamos en la Comisión, en la Unión Europea, la modificación de los criterios de reparto del Fondo Europeo de la Pesca, que agradezco a los eurodiputados, alguno de ellos eurodiputado de mi grupo gallego, pues que hubiese obtenido el visto bueno tanto de la Comisión como del Parlamento. Pero en la pesca con carácter general hemos vuelto a faenar. Es verdad que siempre con dificultades y siempre con algunos riesgos. Hemos facilitado mascarillas a buena parte de las cofradías gallegas y vamos a seguir trabajando en este tenor. Me olvidaba decir que en el ámbito del deporte, al aire libre, nosotros creemos que también se puede volver a pescar en los ríos. Los pescadores en los ríos tienen distanciamiento social, sin duda, y por consiguiente la actividad de la pesca fluvial me parece que sea una actividad que podamos autorizar en los próximos días. Bien, esa era precisamente la pregunta del Progreso, si contemplaba en el listado de deportes la pesca. Entonces pasamos a la cuestión de los test, que también ha suscitado varias dudas. Antena 3 indica que algunas comunidades autónomas como Aragón ha dicho que su gestión demuestra su conocimiento, en concreto en el caso de los test, y pregunta si cree exportable el modelo realizado en Galicia. Bueno, yo le agradezco al presidente Alemán su generosidad y su amabilidad. Y cuando hablo con el presidente Lambán, pues como es lógico, hablamos de lo que él quiera o de lo que yo quiera. Hemos hablado de los test, yo le he explicado cuál es nuestra posición y creo que los test de anticuerpos completos, los que inicialmente nos donó el gobierno central, no son los indicados para un diagnóstico a un paciente, pero sí son oportunos para hacer un estudio epidemiológico, que lo que nos va a dar como resultado es el porcentaje de gente que ha tenido contacto con el virus, ya sea gente que ha tenido el virus y lo ha superado y está inmunizada, o gente que tiene un contacto en este momento del test con el virus y necesita pues el confinamiento. Por tanto, yo creo que el test epidemiológico, la metodología de Galicia, el hacerlo de forma masiva en la población, el distinguir por comarcas, el hacer foco con mayor intensidad en las ciudades más pobladas y en hacer una estructura por edades y una estructura por ubicaciones. demográficas y físicas, nos parece que va a dar una radiografía bastante aproximada a la realidad del virus y de su impacto en la población en una comunidad autónoma. News Diario, ¿hay algún problema logístico en nuestra comunidad que impida poner en marcha las pruebas de seroprevalencia del Ministerio de Sanidad? No lo sabemos. Las pruebas del Ministerio de Sanidad lo que tiene que plantear es qué tipo de pruebas quiere hacer. En principio dijo el gobierno que las iba a hacer el gobierno. Ahora parece ser que eso ya no está tan claro, pues espero que se vayan concretando cuál es el protocolo definitivo de lo que quiere hacer el gobierno y cómo aquí quiere hacer el gobierno y cuál es el papel de los servicios sanitarios públicos en ese test que inicialmente lo iba a realizar el gobierno y que en este momento se está cerrando o contextualizando. Es evidente que nuestra población es una población muy dispersa y es evidente que entendemos que cada metodología del test no es lo mismo hacer en un ámbito urbano que en un ámbito de dispersión geográfica como el nuestro. Pero, en fin, cuando tengamos el protocolo del Ministerio de Sanidad, entiendo que adaptado a las características territoriales de cada comunidad autónoma, podremos empezar a partir de la orden que recibamos del Ministerio de Sanidad. La Voz de Galicia, cantas probas se levan realizadas por o estudio de seroprevalencia e cantos positivos se detectaron? Creo recordar que acabo de dar as probas que se realizaron por PCR, que son as probas que para nós son probas diagnósticas claves. Si non recordo mal, fixemos 78.822 probas de PCR de test de anticorpos de doble banda, que son os que comprou a Xunta de Galicia, unhas 7.333. O número de probas totales PCR e test de anticorpo de doble banda, 86.155. Número de positivos, o 10,37%. Unos 8.700 e pico positivos. El País pregunta cuáles son los datos de capacidad de las UCIs y la tasa de hospitalización en Galicia. Pois mire, el UCI empezamos cunha capacidade de 166, que era o que tiñamos no momento antes da pandemia. Empezamos a mercar UCIs, respiradores, en definitiva, poder ampliar as UCIs. Chegamos na primeira volta a 270 UCIs que podíamos dispoñer delas sin problema, e neste momento pois xa temos moitas máis UCIs que foron dispoñibles para utilizar no caso de que foran necesarias. O número de respiradores que comprou o Servicio Galego de Saúde, máis o número de respiradores que foron donados ao Servicio Galego de Saúde, nos permite neste momento ter máis de 400 camas de UCI. Evidentemente, non estamos necesitando nin de lonxe esas camas para o COVID. O COVID neste momento necesita 87 camas de UCI. A maioría das camas de UCI, desde o punto de vista de porcentaxe, é superior ás camas de UCI para pacientes non COVID, por lo tanto, para pacientes que non ten este virus, que para pacientes con virus COVID-19. O número de camas que iniciamos pasou de 166, posteriormente ao 270, en este momento poderíamos desplegar polo material que xa compramos máis o material doado algo máis de 400 camas de UCI na Comunidade Autónoma Galega. Radio Cadena Española se refiere a que el gobierno no reguló el precio de mascarillas e hidroalcohol cuando el mercado estaba limitado y lo ha hecho ahora, poniendo en riesgo la venta de estos productos porque las farmacias lo tendrían que vender por debajo del precio de costo. La pregunta es qué le parece esta situación y si lo considera otra improvisación más. Eu creo que o goberno sobre as mascarillas, o uso das mascarillas, o prezo das mascarillas, o criterio do imposto de valor engadido das mascarillas, está claro que unha das partes da pandemia donde non acertou. Creo que maioritariamente ese sentimento e esa reflexión. É moi difícil improvisar máis en menos tempo cun produto concreto como son as mascarillas. Inicialmente non foi capaz de favorecer o número de mascarillas que necesitábamos. Posteriormente interrumpiu a compra de mascarillas por parte dos servicios de saúde. Seguidamente volveu outra vez aos servicios de saúde a facilitarlle a compra. En cuarto lugar, nunca trasladou o número de mascarillas aos servicios de saúde que previamente nos notificaba e agora, pois sorprendentemente, propuxo un prezo máximo de mascarilla que en principio me parece que é unha metodoloxía correcta, pero antes de tomar esa decisión hai que tomar dúas decisións. A primeira é saber a que prezo se estaban mercando as mascarillas por parte das oficinas de farmacia. E a segunda e fundamental é deixar a cero o imposto que grava as máscaras. Me parece fundamental. É curioso estar escoitando a moitos políticos falar do seu compromiso coa sanidade pública e no momento en que hai que acreditar ese compromiso meterlle un IVA do 21% a un elemento fundamental para loitar contra a pandemia. Pero, en todo caso, o goberno ten tempo para rectificar e eu espero que rectifique e que anule o imposto de valor engadido ás máscaras do mesmo xeito que o resto dos países da Unión Europea deben de facelo. Onte Portugal acreditaba que a súa proposta é rebaixar o 6%, creo que é unha proposta razonable, o IVA reducido que España está no 4%, que por aí debería de andar si non é posible disminuílo o 0% durante o tempo que dure a pandemia. Insisto, durante o tempo que dure a pandemia. Para adquirir unha mascarilla por parte do sector público temos o IVE a cero ata o 30 de xullo. O que non ten sentido é que para adquirir unha mascarilla por parte de personas con recursos escasos ese IVE pase o 21%. E por iso a decisión que adoptamos foi a estas persoas con recursos escasos pois doar máis de 2 millóns de mascarillas e poñelas a disposición nas oficinas de farmacia antes da data fixada, en principio, que é o 11 de maio para o desescalamento, que espero que sexa a data que manexa o goberno. E unha última que volve ao tema de inicio, el diario.es pregunta se os partidos da oposición terán posibilidade de influir na elección da data electoral. Os partidos da oposición, nun caso excepcional como este, serán consultados, como dice o propio decreto de desconvocatoria das eleccións. Do mesmo xeito que o Lendakari está consultando e poñendo a disposición as súas razóns, eu porei a disposición as miñas razóns cando toque e cando teña razóns que poñer en consideración os partidos políticos. Por lo tanto, a resposta é que os partidos políticos en Galicia serán consultados antes de tomar a decisión por parte do presidente da Comunidade Autónoma. Moitísimas grazas.